Imos repetir algo que vostedes les vai parecer un déjà vu. Falamos de sangue, de doazón e de a presencia dunha unidade móvil da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue de Galicia esta tarde en Culleredo. Estará diante da Casa do Concello entre as 4 da tarde e as 9. E é que hai escasamente unha semana estaba tamén na Praza Europa do Burgo e obtivo uns resultados moi bons. Había tempo que no Burgo non se registraban e a propia Axencia de Doazón felicitou ao Concello e os seus veciños por esa solidaridade que esperemos recupere eses niveis de aquí en diante. José María Vázquez, saben vostedes, é o responsable de colectas de Axencia de Doazón e con el imos comentar estes bons resultados. Doutor, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde, Fran. Supoño que moi contentos, non? Sí, no primeiro lugar, agradecer a vos, a Radio Culleredo, a colaboración, que sempre facer visible as nosas campañas de doazón, agradecer ao Concello e as asociacións por difundir e divulgar a nosa presencia e a nosa necesidade de conseguir unidades de sangue no verán e no inverno tamén, pero no verán temos máis complexidade, non? Entón, bueno, os resultados do día 1 no Burgo foron moi bons, o sea, tivemos na unidade móvil todo o día e tuvimos 64 personas presentadas, doaron 59, dous novos, con lo cual, bueno, ímos subindo os resultados. O día 7 de xuño tamén foi o Día da Ciencia e no Burgo, un sábado, aí obtuvimos 28 doazóns. Bueno, pouco a pouco imos subindo, ¿no? Gracias á colaboración un pouco de todos, ¿no? As campañas nosas tamén de non esquezas doar antes de veranear, que iniciamos ahora en xuño tamén, e pouco a pouco, bueno, intentar eso, ir concienciando a poboación de que a sangue é un ben escaso, non se pode fabricar, e fai falla todos os días para os nosos doentes que non se van de vacacións, non? Así como nós imos de vacacións, dai o lema deste ano, non esquezas doar antes de veranear ou de viaxar, pois os nosos doentes non. Entón, bueno, son necesidades diarias. Ahora mesmo, bueno, non imos mal, pero bueno, os grupos cero sobre todo, cero positivo e o cero negativo están empezando a baixar un pouquiño. Entón, bueno, facemos un chamamento a solidaridade de novo, de todos os de zona de Culleredo, que os seguimos estar ali pola tarde. Tamén imos o 18 de xullo a Vilaboa, o sea, bueno, andamos a diario por todos os concellos, e non na Coruña se pode donar no Chuac tamén, en horario de 8 da mañá e desde a noite, e os sábados pola mañá de 8 a 3 tamén. E, bueno, é causa un pouco de todos, non? Intentar ir subindo as doazóns. Unhas doazóns que, como decía o Dr. Vázquez, son moi necesarias, pero parece que agora, por exemplo, parece que repuntan ese número de doazóns, por exemplo, aquí no Burgo, en Galicia se vai mantendo, pero se non se fan estas campañas de xeito regular, o mellor tendemos a esquecernos, é certo? Sí, é certo, o sea, a xente queres que non está outras cousas, tamén é normal, non? Está pensando nas vacacións, é fácil esquecerse, se non o vives de cerca, non tes na casa ningún familiar que teña necesidade, pois, bueno, pois sairei, e aparte con estas ondas de calor, bueno, en na zona norte de Coruña non tanto, pero en Ourense e zonas de Vigo temos problemas a veces con as ondas de calor, é un calor excesivo, non, nas unidades móviles, onde teñen o aire acondicionado. Entón, bueno, estamos tendo problemas por eso. Pero, bueno, pouco a pouco, coa axuda de todos, e, bueno, o sea, o exemplo está, é claro, no día 1 en o Burgo, aumentamos moitísimo as doazóns, o sea, casi 60 doazóns en unha xornada está moi ben, non? Entón, bueno, gracias a eso, pues, podemos axudar a moitos doentes. Volvo a lembrar que unha doazón pode axudar a tres doentes, porque a sangre fracciónase en glóbulos vermellos, plasma e plaquetas. As plaquetas ten unha data de caducidade de 7 días e utilízase sobre todo para enfermos oncolóxicos ou hematolóxicos. Os glóbulos vermellos ten unha data de caducidade de 42 días e para calquer cirusía, para enfermedades hematolóxicas tamén, para trasplantes. Entón, claro, fai falla todos os días. Entón, temos que renovar as reservas. Todos os grupos son benvidos, pero, bueno, repito agora mesmo, os grupos máis comuns en Galicia son o cero positivo e a positivo. Por lo tanto, tamén son os que máis utilizan. E logo tenemos o grupo, vamos, de broma, decimos o grupo estrella, ¿no? Que é o cero negativo, porque é doador universal. Pero, bueno, todos son benvidos,
Evidentemente. Decía vostede antes, dentro deses datos que se registraban pois hai uns días en a Praza de Europa en Oburgo, falaba de o que hai distinguir, no, entre as persoas que se presentaron, que non todas pois o mellor resulta que podan doar, e as doazóns efectivas, que neste caso, se non lembro mal, dixo que eran 59. E desas doazóns, dúas de novo cuño, dúas novas persoas que xa teñen o seu carnet. O incremento de novos doadores e novas doadoras vai a ritmo que vostedes queren ou fai falta non só que doemos, sino que sexamos máis? Sí, necesitamos máis por o problema, o sea, de todas as zonas, comunidades do norte de España, Galicia en particular, ten unha poboación moi envexecida, non? Entón necesitamos un relevo xeneracional. Entón, bueno, as campañas para captar a máis jóvenes, ademais das campañas universitarias e nos institutos de FP, fanse tamén, bueno, intentamos eso, o Concello sempre, a través de asociaciones, difunde a nosa presencia, non? Entón, bueno, iso é importante ir renovando. Mais ou menos, se mantén máis ou menos estable. Todos os anos en Galicia, máis ou menos, se consiguen entre 8.000 e 9.000 novos doadores, que está ben, está moi ben. Home, se chegamos ao 10.000, mellor, non? Pero, bueno, é necesario por o relevo xeneracional, non? Que decía antes, por el envejecimiento poblacional, sobre todo nas provincias de Lugo e Ourense, pues, temos unha población moi envexecida, non? Entón, pois, bueno, un pouco é cosa de todos tamén convencer a población que, bueno, é quitar o medo, non? Porque a maioría da xente ten eso, o medo ao pinchazo, o medo ao mareo, pero, bueno, estando ben, por eso facemos as probas previas, mirar a tensión, non deixamos donar aquí al almorzado, despois de comer 2 horas de digestión. Entón, bueno, tendo moito líquido no corpo que faga calor, non ten por que haber ningún problema. En todo caso, decía vostede, bueno, pois parece que as doazóns se van repuntando e iso que, segundo nos comentaba en outras ocasións, agora o que xa é doador todavía pode doar un pouquiño máis ata unha idade un pouquiño máis avanzada, non? En concreto, creo que decía dos 70, me parece. Sí, aumentouse se eres doador de 65 a 70, estando ben de saúde, sí. Bueno, son datos que evidentemente din que tamén estamos mellor de saúde e iso permite seguir doando, pero claro, chega un momento en que cumprimos esos anos e a partir de aí sí que ten que haber unha sustitución, a persoa que, digamos, se xubila de doador ou doadora ten que ter un relevo. Claro, aí está, porque queres que non, hombre, non é o mismo doar con 20 anos que donar con 70, non? Pero, bueno, o sea, podes igual, estando ben de saúde, se a tensión está ben, a cifra de glóbulos vermellos está ben, tampouco ten que haber ningún problema, non? O que si unha persona de 20 anos, 30 anos, pode facer 4 donacións ao ano, un de 70, pues bueno, se fai unha ou dúas ao ano, xa chega ben, non? Pero, bueno, é bonito que moita xente le gusta colaborar e sigue chamando para que o chamen, porque antes a partir dos 65 non se chamaba, agora empeza a chamarse tamén aos maiores de 65, si xa eres doador. Entón, bueno, é unha necesidade diaria e, bueno, a xente que está comprometida e hai moita xente solidaria que le gusta sentirse ben, porque é un acto solidario, pois que siga colaborando connosco. Doctor, xa para rematar, lembramos esta tarde de 4 da tarde a 9 diante da Casa do Concello en Tardío vai haber posibilidade de doar sangue, a ver se pois contribuímos a manter ou mesmo elevar eses niveis de doazón, porque é importante, non é unha competición, é unha necesidade. Que mensaxe lles manda? Sobre todo a xente nova que perdan o medo, o sea, é un pinchazo como unha analítica, e aos que son doadores que antes de irse de veraneo intenten facer outro solidario, acudan a nosa unidade móvil e o deixen feito que os nosos doentes nos nosos hospitales o van a agradecer moito. E, bueno, e agradecer de novo a vos a vostra implicación dando mensaxe de solidaridade e tamén ao Concello e ás asociaciones por difundir o mensaxe. Unha mensaxe necesaria e que entre todos e todas temos que manter. José María Vázquez, responsable das colectas de sangue da Axencia de Doazón de Galicia, moitísimas grazas e noraboa polos resultados. Pois gracias a vos, Fran, e esperamos que no ano 25 os resultados do Concello pois aumenten un pouquiño, é un pouco cousa de todos, non? E pouco a pouco. Lembrar que hoxe eso diante do Concello, en Tarrío, e o día 18 de xullo, por la tarde tamén en Vilaboa, tamén do mesmo Concello de Culleredo. Vale. Gracias, doctor. Moitas gracias a vos. Un saludo.